Xa pasamos o Ecuador do outono e aínda así as velutinas seguen facendo das súas. Parece que xa non lles molesta nin a chuvia nin o frío. A última vítima, un madeireiro de Barro que estaba a traballar nun monte de Campañó. Era un niño grande, pero cando viu xa tiña un enxame en riba del, como a quen di. Foi un bo susto porque o home é alérxico. Era moi grande, tiña moita actividade. Ainda tería moitas obreras tamén, porque todo aquilo reina sería demasiado. E caiu ao suelo, o árbol caiu abaixo, e foron ao madeirero e picaron no tres. Tamén a anécdota de que matou un coello ali ao lado nunha casa. Este ano a ameaza das velutinas non desapareceu coa chegada do frío. Parece que son as grandes beneficiadas do cambio climático. Está indo máis alá porque se está adaptando ao tempo. Estes días chove bastante, pero tuvemos un mes de outubro de moitísimo calor, as velutinas aí siguen aguantando. Certo que a actividade é menor, como neste de Barro desta mesma mañá ou tamén no caso de Campañó. Este de Campañó que quitamos xa estaba prácticamente todas as zonas onde van as larvas, estaba todo morto, non había nada máis que as velutinas vivas, que unhas serán reinas novas e outras acabarán morrendo. Este momento xa están casi solo reinas, solo en calquera niño están solo reinas. Matamos un alero dunha casa outro día, había 10 solas, eran 10 reinas porque admirei. É importante sacar os niños, acabar coas raíñas que buscan acubillo para pasar o inverno quente. Hasta aquí matabas a velutinas, pero agora matas reinas. E de cada reina sale un niño. E de cada niño salen 50 reinas aproximadamente. Hai que quitalos de noite, porque de noite está toda a familia dentro, van a estar hibernando, despois van a facer un pequeno nido primario, que se chama, que eses son os que normalmente suelen facer na terra, en bloques, en sitios seguros. O ano que ven toca adiantarse coas trampas, xa dende finais de xaneiro para evitar disgustos. Galicia ten a maior taxa de falecementos por picaduras de velutina de España e do mundo. Outubro foi un mes negro. En só 2 semanas morreron 3 homes polo ataque dun enxame. En máis dun caso estaban agochadas no chan.